Ela quixera encher de veráns os alambiques, extraer do fósforo o néctar, saír de vez do tepidario. Pero ela non é senón quietude ou clareeira, unha maraña na madeixa, a noite mesma. As faragullas que guiaban o camiño foron comestas pola couza moito antes de partir. Só un rastro na néboa remanece, e non hai candil, aceite nin luz que alumee o suficiente. As apalpadas inicia a última viaxe. Había moito tempo que miña avoa non era xa mai da miña mai.